Casos como o de Bárcenas me repugnan. Perseguirei até o final a calquer militante ou cargo do Partido Popular que use a política para lucrarse. Frases moi bonitas para protexer e cultivar a súa imaxe, obsesionado como está vostede con promocionarse como posíbel sucesor do señor Rajoy. Pero, señor Feijóo, máis alá da retórica, que, señor Feijóo? Que vai facer vostede para perseguir a corrupción? Mire, hai multitude de casos que salpican o seu partido. Tamén na Galiza, señor Feijóo. Na sociedade hai alarma e indignación. E cal é a súa atitude? A que manifestou na última sesión de control. Facer que non se entera e poñer o ventilador. E, mentres tanto, segue negándose a comparecer nesta Cámara. Agás, lóxicamente, as sesións obrigatorias, porque vostede, señor Feijóo, non comparece nada máis e nada menos que desde xullo de 2010. Pensa vostede acabar coa repugnancia de casos como o de Bárcenas mirando para outro lado? Mire, señor Feijóo, a Audiencia Nacional, baseándose nun informe policial, ven de vencellar a contabilidade de Bárcenas coa trama Gürtel. E cal é a peza central que relaciona ambos casos? Cal é a peza central? O Partido Popular de Galicia, señor Feijóo. A presunta financiación ilegal dos actos e das campañas do Partido Popular de Galicia entre 1997 e 1999 e a entrega a sede Génova de 21 millóns de pesetas de orixe descoñecida. E xa vemos pola prensa para que foron utilizados eses 21 millóns de pesetas. Por iso, señor Feijóo, pregúntolle, que medidas reais, e non só palabras, que medidas reais vai adoptar para perseguir até o final a calquer cargo do Partido Popular que use a política para lucrarse? Moitas grazas. Ten a palabra para respostar o presidente da Xunta. Moitas gracias, señoría. Con toda a cordialidade, dado que me fala vostede de Arsenio Iglesias, se me preguntasen, supoño que podría utilizar unha frase de Arsenio Iglesias. Na situación na que estamos, na segunda recesión económica que está vivindo España, eu, igual que Arsenio Iglesias, estou moi exixido. En consecuencia, señoría, utilizando Arsenio Iglesias, permítame que lle resposte. Estou moi exixido, o cual non significa que o equipo que dirixía Arsenio Iglesias ganara a Liga e ganara a Copa do Rei e fora un dos mellores equipos de Europa. Ese é o meu obxectivo, señoría. Ese é o meu obxectivo. Ter unha comunidade autónoma solvente, señoría. Solvente e presentable. Señoría, vostede, como é natural, me pregunta todas as veces que queira e eu estou moi satisfeito de que me siga vostede preguntando sobre isto. Probablemente porque sobre outras cousas ten vostede dificultade para concretar cal é o seu posicionamento. En todo caso, señoría, sobre este asunto falamos o que queira. Dende a última pregunta que me fixo, hubo dúas novidades, como sabe. Imputaron a teniente de alcalde do Concello de Ourense e imputaron a concelleira de Urbanismo do Concello de Ourense, donde vostede sabe, porque dá apoio permanente, goberna o Partido Socialista Obreiro Español, e o imputaron por feitos que se produxeron cando vostedes formaban parte do goberno bipartito no Concello de Ourense. Señoría, esas son as novidades en materia de corrupción. Vostede me pregunta que vou a facer. Vou a seguir dando as explicacións que me solicite a Cámara e os galegos. Vou a seguir tomando as decisións que me dicte a miña conciencia e vou a seguir, señoría, garantindo a gobernabilidade de Galicia. Señoría, se vostede me pregunta que é o que vou a facer como presidente da Xunta, e respondo. Mire, señoría, ningunha conselleira, nin ningún conselleiro do meu goberno está incurso en ningún suposto de corrupción, ni nunca estivo. Señoría, e reitero, nin na legislatura anterior, nin nesta legislatura, ningunha conselleira ou conselleiro estuvo incurso nun suposto de corrupción. Esa é a miña máxima responsabilidade. Señoría, e como presidente do Partido Popular de Galicia, e reitero, seguiremos actuando, non teña vostede dúbidas. No caso Pokémon
hai xente do PP, hai xente do PSOE e hai xente do BNG. No caso Campeón, hai xente do PP, hai xente do PSOE e hai xente do BNG. E en todos os casos onde teñamos xente do PP, eu responderei por asumir as responsabilidades que me corresponden. Estou convencido, señoría, que vostede tamén, no ámbito das súas competencias, intentará que se responda tamén no seu partido. Por certo, señoría, me sorprende a moción de censura de Ponteareas. Moitas gracias. Moitas gracias. Réplica do señor Jorquera Caselas. Mire, dado que fala da moción de censura de Ponteareas, en Ponteareas non hai transfugas e vostedes aínda non expulsaron aos concelleiros do Partido Popular de Vimianzo. Pero mire, confírmase o que dixen na primeira intervención. Vostede só sabe tirar balóns fora e poñer o ventilador. E advirtolle unha cousa, se vai a utilizar o segundo turno, cando non teño posibilidade de réplica, para facer o mismo que fixo na sesión pasada, lanzar insinuacións e ameazas, emprazolle a que vaya directamente ao xulgado se coñece algunha irregularidade, porque esa é a súa responsabilidade. Mire, señor Feijóo, apela que non tiña responsabilidades no Partido Popular nos tempos do señor Crespo. Vostede non ocupou altos cargos en gobernos do Partido Popular desde o ano 91. Non era vostede conselleiro de Política Territorial cando o señor Crespo estaba en Portos de Galiza. Vostede, como presidente do Partido Popular de Galiza, non ten a responsabilidade de poñer negro sobre blanco na contabilidade do seu partido, aínda que os feitos investigados fosen dun período anterior. Vostede, señor Feijóo, elude as súas responsabilidades. Silencio, por favor. Mire, señor Feijóo, sen ánimo de ser exhaustivo. O señor José Luís Baltar, imputado por presunta prevaricación continuada. O delegado da Xunta en Ourense, condeado por defraudar fondos públicos e novamente imputado. Os alcaldes populares de Santiago, O Carballiño, Baltar, Fisterra, Mazaricos, Muras, Barreiros, O Pino, Abegondo e Vilasantar imputados por presuntos delitos relacionados coa corrupción. O alcalde de Barbadás investigado pola Axencia Tributaria despois de que admitise un pequeno desequilibrio consistente na ocultación de ingresos por máis de 200.000 euros. O alcalde de Portas procesado por un delito fiscal. E podería seguir. E vostede sempre mirando para outro lado. Mire, señor Feijóo, parole, parole, parole. Na loita contra a corrupción vostede non di ninguna mala palabra nin fai unha boa obra. Parole, parole, parole. Réplica do presidente da Xunta. Mire, señoría, non vou a dar nomes propios, pero sabe vostede que no seu grupo, señoría, ten persoas condenadas. E sabe vostede, señoría, que cando gobernaron, a única vez que gobernaron, señoría, o conselleiro que máis presuposto manexou no bipartito do BNG ten problemas graves coa xustiza e eu espero que o solucione polo ben da política. Polo tanto, señoría, si queren, poñan esos cartéis mirando para o seu grupo que teñen dabondo, señoría. Dabondo, señoría. Dabondo. Señoría, llevou simplemente a relatar moi sucintamente a situación dos gobernos onde vostedes dan todo o seu apoio para que sigan. Ourense, un exalcalde que foi detido, un teniente de alcalde imputada, unha concelleira imputada, un exconselleiro do seu partido imputado, todo o BNG que empezou a legislatura dimitido. Señoría, vostede vai a propoñer novas eleccións en Ourense? Señoría, van a propoñer novas eleccións en Ourense? Que están facendo en Ourense? Permítame subir un pouco na provincia do interior de Lugo. Señoría, un alcalde con máis imputacións que o resto de todos os alcaldes das cidades de Galicia. Que fixeron vostedes aí? Van a propoñer disolver o Concello de Ourense? Van a propoñer disolver o Concello de Lugo? Señoría, están vostedes gobernando na Diputación de Lugo con persoas imputadas por parte do Partido Socialista Obreiro Español. Sí, señoría. Sí, señoría. Respetando a presunción de inocencia, teñen vostedes unha excelente oportunidade en Lugo e Ourense en decir exactamente que é o que plantexan e, sobre todo, nunha cousa, en deixar gobernar os que ganan,
que é fundamental. Deixar gobernar os que ganan é fundamental. Señoría, nós non nos vamos a escudar na doble moral, nin na hipocresía, nin nos erros. Nós vamos a seguir dando explicacións, actuando, eso sí, señoría, leccións de vostede, ningunha. Señoría, non dean leccións, señor Jorquera, dean exemplo. Dean exemplo, faciliten que gobernen as institucións os que ganan e non gobernen con alcaldes imputados, tenientes de alcalde imputados, concelleiros imputados. Señoría, pero dado que vostede me propón algunha cuestión tamén ética, non pacten vostedes con Bildu, señoría. Non pacten con Bildu, señoría. Non pacten con Bildu. Non pacten con Bildu, señoría. E o digo como galego e como presidente da Xunta. Me avergoña que un partido nacionalista galego pacte con Bildu. E o digo, señoría, dende o respeto que teño o Bloque Nacionalista Galego, señoría. Dende ese respeto. Señoría... Moitas grazas, presidente. Dado que aquí estamos 75 deputados e deputadas, eu propoño por lei modificar o regulamento e que demos un paso máis a transparencia, que sexa obrigatorio publicar os bens, o patrimonio e a renta de todos os deputados e todas as diputadas. Creo que debe ser, señoría. Moitas gracias.